A Deputación de Pontevedra pon en valor a súa aposta por investimentos municipalistas en Vilagarcía. Para mostra, dous proxectos que acaban de recepcionar no municipio. Por unha banda, a ampliación da rede de abastecemento e saneamento na rúa Muiños de Cea, no lugar de Carballido. Este núcleo de casas aquí no Muiño de Cea xa están dotados de agua e abastecemento de agua máis saneamento. E, bueno, desde a Deputación de Pontevedra, de todo o plan máis provincia, que Vilagarcía é un dos concellos que máis recursos pois obtén, para nós é un placer estar aquí e, bueno, ver que o máis provincia pois se une para mellorar a calidade de vida dos veciños, neste caso de Vilagarcía. Neste caso, para este proxecto, o organismo provincial aprobou 92.000 euros con cargo á liña de investimentos do Plan Máis Provincia. Darlle, neste caso, as gracias á Deputación de Pontevedra, por suposto, a empresa que acometeu as obras e o persoal municipal que tamén, bueno, colaborou para que este investimento fose posible. Unha vez máis, o Goberno de Vilagarcía aposta por mellorar as redes de saneamento de Vilagarcía e este é un exemplo máis de como se inviste neste caso no rural e no saneamento e na cometida de agua para os veciños e veciñas de Vilagarcía. Por outra banda, tamén con fondos provinciais dotouse a Fexdega dunha nova pista desmontable de PVC, a quinta coa que conta este recinto, un equipamento que permite incrementar a capacidade do pabillón e mellorar a eficiencia na programación de actividades. Esta temos para utilizar de fútbol sala e balonmán, é dicir, unha pista de 41 por 21 metros, pois, bueno, unha forma de dar tamén cabida aquí a outro deporte, outros dous deportes, aquí en Fexdega, un sitio que é céntrico para nós, onde a verdad que para os pais é moi cómodo poder vir a adestrar aquí. O Concello de Vilagarcía recibiu 25.000 euros para esta pista no marco da segunda convocatoria do Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas. Está marcado dentro do segundo Plan de Infraestructuras Deportivas, desde que entrou o novo goberno na Diputación. Este ano xa é o tercer Plan de Infraestructuras Deportivas, no que todos os concellos da provincia de Pontevedra, todos os concellos da provincia de Pontevedra teñen pois un plan de infraestructuras deportivas. Este ano xa é o terceiro, esta subvención é do segundo plan de infraestructura deportiva. Tourís aproveitou para lembrar que Vilagarcía recibe máis de 2,6 millóns de euros a través do Plan Máis Provincia 2026-2027 da Deputación, con máis de 1,5 millón de euros correspondentes á anualidade 2026 e o adianto de máis d'1 millón de euros da liña 1 de investimentos de 2027. Ademais, o Concello tamén se beneficia de máis de 300.000 euros no marco do terceiro plan de infraestructuras deportivas cos que fará fronte a 5 actuacións.